de un Consejo de Ministros extraordinario para decretar el estado de alarma en todo nuestro país, en toda España, durante los próximos 15 días. Espíritu Santo, consagra mis palabras y dame el poder de quemar a esta plaga de una vez. Trompetas en el cielo se escuchan donde estés. Todos os expertos, os sanitarios e os legais coinciden en que o máis prudente é celebrar as eleccións canto antes, posto que deixar pasar o tempo aumenta as incertezas e a inseguridade sanitaria e tamén a inseguridade civil. En Llinars del Vallès, en Barcelona, unas 200 personas continúan una fiesta iniciada en Nochevieja. Los Mossos de Escuadra tienen previsto intervenir esta misma mañana. Nos vamos hasta allí en directo. Mireia Gonache, cuéntanos, vemos movimiento. Benvidos á Corte do Director. Hoxe estamos de aniversario pandémico e volvemos a ter unha conexión con Carmela Cela, do canle Carmela Cela e Ciencia con Carmen, e vamos a revisar unha película que se chama Contaxio, que é do ano 2011 e que fai unha especie de análise de como sería a epidemia por gripe A de 2009-2010 se fose de madre e que moita xente negacionista utilizou como se fose unha predición do que ocorreu en 2020. Entón, como predixo tamén o que ocorreu o ano pasado, vamos a darlle un revisionado con Carmela. O certo é que é unha das películas máis realistas que hai en canto a como se estenden as epidemias, en este caso as pandemias. Así que vamos ver que seguro que nos recorda moito este ano que pasamos. A ver, Carmela, esta película preséntanos a figura do paciente cero e botan gran parte da película buscando en quen pode ser ese paciente cero. Para que sirve isto? Bueno, estou repetindo a mesma pregunta. Para que sirve isto? Por que é útil coñecer o paciente cero? Pois claro, é importante saber quen foi a primeira persoa que tivo contacto co virus ou que se contaxiou do virus, porque así podemos saber cal foi a fonte da cal saliu ese virus, que en termos así máis científicos eso chámaselle o reservorio natural do virus. Nesta película, por exemplo, propoñen que o reservorio natural do virus son os cochos, entón se sabemos que a primeira persoa que despois contaxiou o resto de persoas se contaxiou dun cocho, vamos ser capaces de frenar ese primeiro contagio, o sea, vamos evitar que se fagan máis pacientes cero, entón podemos controlar máis facilmente a dispersión da epidemia, porque xa solo que bastante se van contagiar unhas persoas ás outras, pero polo menos non seguirá saltando o virus desde a especie que o tiña originalmente aos humanos. Entón, por iso, é importante coñecer cal é o paciente cero para descubrir de onde obtivo ese virus. Pero é moi importante o detalle de que se ese porco probablemente houbera estado cociñado, non se transmitiría a enfermidade, porque claro, o virus con altas temperaturas inactívase. Eso na película fano moi ben, porque preséntanos que a primeira vez que ese virus se transmite é que un porco infectado é levado a un restaurante, nese restaurante o cociñeiro está o manipulando, pero antes de acabar de cociñalo non ten unha correcta hixiene de mans e vai falar con alguén da mesa do salón que están servindo os camareiros, saúda a esa persoa dando llamado, sen habela lavado ben previamente tras ter contacto co virus, xa llo pasa á primeira persoa e a partir de aí esténdese por todo o mundo creando esa pandemia global, que eso proponse que é o que pasou tamén co coronavirus, que, como decía Paco, procede dos morcegos e seguiu unha cadea hasta chegar aos humanos, e os humanos, por iso, se nos puxeron estas medidas de mascarilla, unha hixiene tan grande de mans, porque non só pode vir do contacto estreito, senón tamén dos chamados fómites, é dicir, obxectos que compartimos, pois, se ti utilizas a mesma botella de auga que outra persoa e quedan restos de virus aí, pois tamén te podes contaxiar. E iso, pois agora estamos moi familiarizados con todo iso, pero cando saiu esta película, pois fixeron un tratamento moi exhaustivo desta información. Nesta altura, o máis probable é unha afección respiratoria a través de fómites, seguramente. Que é iso, fómites? Son os obxectos que transmiten microbios. Como media, unha persoa toca a propia cara 2 ou 3 mil veces ao día. 2 ou 3 mil veces ao día? Esperta de 3 a 5 veces por minuto.
A máis tocamos tiradores, vasos, botóns de ascensores e outras persoas. Todo iso son fómites. É iso que queremos que saia na prensa, respiratorio e fómites. Como vai reaccionar a xente ante iso? Non se sabe. Esta película, ademais, móstranos o papel dos medios de comunicación á hora de transmitir as noticias e de como xente amateur fai vídeos e poboa a rede de información falsa ou pouco precisa. Que nos poderías dicir diso, Carmela? Bueno, pois isto é o que experimentamos nós en primeira persoa durante esta pandemia do coronavirus, porque todos vimos pois titulares moi alarmantes con supostas curas do virus que finalmente só se probaran nuns ensaios in vitro moi concretos e que non eran tan alentadores como os titulares o propagaban. Tamén vimos moitos influencers que sin ser ese o seu campo de estudo ou o seu campo de traballo aventuráronse a decir teorías sobre o coronavirus que non estaban basadas en ningunha evidencia científica. E, por outro lado, tamén vimos como moitos outros divulgadores e divulgadoras traballaron arreo para desmentir bulos e para chegar a información accesible a todos os públicos. Así que os medios de comunicación, nestes casos, tanto na película como no que nós vivimos, xogan un papel, digamos, de doble filo, tanto para a desinformación se non se usa ben, como para a información e a documentación da poboación. Godzilla, potencia un quinte do e Frankenstein, todo sabe. Chámote agora mesmo. E te non hai dentro, a que sí? Por favor, por que non deixas en paz? Militar, ti non és médico ni xornalista. Xenética, e sí, son xornalista. Son tal. O blog non é un periódico, é unha pintada con puntuación. Son xornalista. E na blogsfera hai especialistas que afirman que estamos ante unha arma biolóxica. Se queres falar comigo, chamas ao meu despacho. Tamén hai un elemento importante que é a presencia das pseudociencias e dos remedios milagrosos e deste tipo de consumos que nun momento previo a 2020 nos parecían residuales, nos parecían anecdóticos e podíamos botar unhas risas con xente falando de o maravilloso que é beber lejía, pero que despois vimos que ante a desesperación a xente consume calquer tipo de cousas. Entón, Carmela, que nos dis de consumir calquer tipo de cousas? O certo é que con esta pandemia, pois o que tú dis, que vimos que situacións que poderían parecer un absurdo se nos presentaron no día a día porque ante o descoñecemento e a falta de respostas popularizáronse remedios como o famoso MMS, que realmente é como unha lexivia pija que non podemos consumir os humanos porque é un produto de limpeza e non nos vai facer nada contra o virus, ao contrario, pode nos provocar enfermidades. Vimos inventos aínda máis rocambolescos como tarxetas de ozono que supostamente anularían o virus se as levamos colgadas. Vimos todo tipo de estafas porque no fondo pois sempre hai persoas que se van querer lucrar da xente que está necesitada e que non ten coñecementos nin maneira de poñerlle freo a este virus. Así que nese sentido Contagio, pois tamén por iso se di que é unha película moi premonitoria, porque soupo tocar case todos os puntos que despois vimos na realidade. Que fas ti aquí? Creo que sufrín unha crise. Non dou atopado nada nas farmacias. Xo intentei. Eu non teño nada na casa. Entraron a roubar. Estou embarazada, Alan. Teño cartos. Podoche pagar algo. Bueno, hai uns meses fixemos tamén outro vídeo con un recopilatorio de películas de zombies e virus e a súa veracidade, así que pasai a miralo, pero fixemos a versión especial e aniversario de cuarentena porque é o máis verídico e aceptable, digamos. A pesar de non ter zombies, igual uns zombies. Sería un giro argumental así brutal, de repente. Bueno, ha mutado... Por iso se mantén no plano da realidade, porque non hai zombies. Bueno. Suscribídevos ao canal de Carmela. O meu, se queredes.
E se non, chégame con 46. Bueno, estaría ben ser 47 ou 48 ou pasar de 50, pero aos poucos. Non, tampouco espero salir no ranking da Lobeira despois de un mes facendo vídeos. Estamos... Disculpen. Porque el problema es que me he comido una almendra justo antes. Me he comido una almendra justo antes de empezar a hablar. No se preocupen, ya está solucionado.